gaña unha vez máis as eleccións sindicais, obtendo 5131 delegados e delegadas e obtendo o 31,05% da representación. Isto significa que revalidamos, que reforzamos, que ampliamos a condición de primeira forza sindical en Galiza, aumentando a diferenza eh no noso favor respecto de UGT e de comisións obreiras aumentamos en eh 589 delegados e delegadas á representación que a CIGA ten e en 1,59% a porcentaxe que iso representa. Non podemos por máis que sentirmos orgullo do traballo feito e das compañeiras e compañeiros que, con compromiso valente, deron o paso adiante para formar parte deste proxecto de emancipación nacional e de clase e queremos agradecer a confianza depositada nesta central sindical por miles de traballadores e traballadoras. A CIGA somos a primeira forza sindical en todas as comarcas, na Coruña, en Compostela, en Ferrol, en Pontevedra, en Vigo, en Ourense, Por primeira vez somos a segunda forza sindical e en Lugo quedamos de terceira forza sindical, pero só a dous delegados e delegadas de comisións obreiras. No que ten a ver coas eh, federacións, a CIGA somos a primeira forza sindical na construcción, na Federación Galega de Industria Alimentaria, Transporte e Mar, na Federación de Servizos, na Federación de Sanidade, no Ensino Público Galego e na industria. A distancia que a CIGA sacaba a UGT e comisións aumenta de xeito importante. Se hai 4 anos UGT era a segunda forza con 550 delegados e delegadas menos que a CIGA, que ven sendo un 3,58%. Neste período, a CIGA saca e a UGT 883 delegados e delegadas, aumentando esa diferenza a un 5,34%. É do mesmo xeito, se no final do período anterior a CIGA superaba en 594 delegados e delegadas a comisións, que é un 3,86% no final deste período a diferenza eh aumentou a 989 delegados e delegadas eh acabando un, un 5,98% esa diferenza. E isto significa que revalidamos e reforzamos a condición de primeira forza sindical e a condición legal de sindicato máis representativo que o sindicalismo nacionalista temos desde o ano 1982. En todo caso, compro denunciar que o goberno español e de forma especial o Ministerio de Traballo e o Ministerio de Seguridade Social veñense caracterizando por vulnerar os nosos dereitos de participación institucional. Por iso, porque é necesario, emprazamos a todos os traballadores e traballadoras da Galiza a que se afilien á CIGA, a que se organicen na primeira central sindical deste país e a que loiten colectivamente nela. A organización é loita para avanzar en dereitos.